O Concello de Ribeira deberá buscar un novo emprazamento para a nova residencia de maiores, xa que non poderá construírse nas Saíñas ao ser unha zona potencialmente inundable. Esta mañá, a conselleira de Política Social, Fabiola García, visitou o Parque Natural de Corrubedo para entregar os premios do concurso Parque Vibras coa súa homóloga de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez. Antes de proceder ao reparto de galardóns, García anunciou que a residencia de maiores que se ia construir en Ribeira, no terreo das Saíñas cedido polo Concello e que ia ser a primeira do novo modelo da Xunta, non se poderá localizar ali. É necesario continuar ampliando e continuar mellorando a nosa rede pública autonómica de residencias de maiores. Un desos proxectos estratégicos de residencia de maiores, como ben saben, será aquí, no Concello de Ribeira. Por iso, con respecto a este proxecto, hoxe veño a dar unha novidade. Veño de enviarlle ao Concello de Ribeira e ao seu alcalde a petición formal dunha nova ubicación para a construción da futura residencia de persoas maiores de Ribeira. Veño de solicitarlle unha nova ubicación porque eu penso que todos somos conscientes e todos temos moi presentes catástrofes naturais como é o caso da Dana de Valencia. Sinalou que o Goberno de España ven de poñer en marcha unha nova normativa na que se limita e restrinxe a construción de edificios públicos en zonas potencialmente inundables. Como é a parcela coa que contamos nestes momentos, como é a parcela desta curva. Polo tanto, precisamos da colaboración institucional do Concello de Ribeira proporcionándonos unha nova ubicación e unha nova parcela porque a Xunta de Galicia ten o compromiso firme con todas as persoas maiores deste Concello de Ribeira e da comarca da construción deste centro residencial público aquí en Ribeira. Pouco despois deste anuncio, o alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, deu as súas primeiras impresións. Do Concello de Ribeiro non temos neste momento ningún tipo de notificación oficial por parte da Consellería de Política Social este tipo de circunstancias. É dicir, é a primeira noticia que temos a través dos medios de comunicación de que, en teoría, non se pode facer esa residencia onde estaba proxectada e onde había un acordo plenario para poder edificala. Sorpréndeme, ademais, que veña a Consellería de Política Social a Ribeira e non se nos comunique esa visita, non se nos invite a acudir onde ela, basicamente porque levamos 2 anos esperando a súa resposta para ter reunións presenciais para desbloquear este asunto, pero tamén outros que lle afectan á poboación de Ribeira. E que se precisa sacar adiante. Pérez Barral definiu de sorprendente este feito e recordou que o goberno ribeirense sempre tendeu a man á Consellería de Política Social para avanzar nos proxectos. Teremos que analizar cal é a circunstancia, requeriremos información por escrito e tamén novas reunións presenciais coa Conselleira de Política Social e trataremos de ver solucións, porque o Concello de Ribeira non vai renunciar a que Ribeira teña unha nova residencia pública de maiores. A Conselleira de Política Social confirmou que a Xunta manterá os 10 millóns de euros orzamentados para a nova residencia de Ribeira. Pérez Barral reclamou garantías para que sexa unha realidade. Dicir que a residencia pública de maiores está orzamentada é prácticamente non dicir nada, porque sabemos que nos últimos 4 exercicios presupuestarios, é dicir, o ano 23, 22 e 21, e creo que o ano 2020, os orzamentos da Xunta de Galiza tamén contemplaban partidas orzamentarias para a residencia pública de maiores. Se contamos os orzamentos que se incluíron neses últimos 4 exercicios, estamos sumando 17 millóns de euros, pero a día de hoxe non se ten materializado. En todo caso, dentro do Concello de Ribeira, xa avanzo que non imos deixar pasar a oportunidade para que Ribeira teña esa residencia pública de maiores, que nos comprometemos toda a corporación municipal, todos os grupos apoiaron esa iniciativa e, por tanto, buscaremos os sitios que sexan necesarios, sempre cando as contestacións que nos fagan pois teñan ese peso técnico. Nos que se recolla que o actual emprazamento non é apto para construir a residencia de maiores e reafirmou que Ribeira quere esa residencia e Ribeira necesita esa nova residencia pública de maiores.